vou a ir presentando, que casi non necesitan presentación, pero bueno, por un pouquiño poñeros en situación para a xente que non os poida coñecer, decidimos montar esta mesa redonda como educación social e desafíos da profesión cos nosos colexiados de honra, vale? Aquí faltaría Suso Rodríguez, que por un tema persoal non pode estar, pero bueno, que non temos presente nos nosos pensamentos. Nesta mesa vamos a falar un pouquiño dos retos que nos fomos atopando ao longo destes anos de educación social, porque ano pasado se celebraron os 30 anos de titulación, e os retos futuros que temos por diante, vale? Vamos a falar dende o recoñecemento profesional da administración, universidade e algúns ámbitos. Non todos, porque, por exemplo, vamos a falar de desenrolo comunitario, menores, igualdade. Sabemos que, como acaban de mencionarse aquí na mesa anterior os TFGAs, e hai moitísimos máis ámbitos de discapacidade de saúde mental. Entón, ao final, vamos a deixar un momentiño de debate, reflexión, se queredes facer preguntas. Entonces, se alguén tamén quere comentar algo de algún dos ámbitos que non se mencionen aquí, algún reto de futuro que temos, adiante, será benvido, vale? Paso a presentar a esta comitiva. En primeiro lugar, falará Alberto Fernández Sanmamedo Santos, que foi o noso colexiado de honra do 2020, educador social dende o ano 85, en diferentes recursos da Xunta de Galicia, especialmente con menores. Tamén no sistema de protección e na actualidade educador do xulgado de menores de Lugo. Foi o primeiro presidente do CESGA e o primeiro presidente de Consello. Foi abríndonos o camiño. Presidente de honra do Consello Xeral de Colexios Educadores Sociais dentro do 2014, distinguido pola Unión Profesional pola súa consolidade excelente trayectoria en 2017. É abandeirado e defensor da educación social por donde vai. Entón, doulle paso. Aí, vale. Bueno, bons días, sobre todo saludar os compañeros da mesa, compañeiras, unha honra, como sempre, estar con vos e agradecer a presidenta que contaran conmigo nesta mesa redonda, non tanto por mí, sino un pouco no sentido das mulleres, e digo mulleres porque a maioría eran mulleres, que levamos anos traballando por crear bueno, no seu momento asociación, colexio e tal. E hoxe foi un verdadeiro placer escoitar que as novas xeracións e como decía a compañeira, pois a educación social ten futuro, polo tanto, algo estaremos a facer ben dentro das dificultades que temos. Falando un pouco de como afrontar esta mesa e tendo en conta o pouco tempo que tiñamos, falábamos un pouco de se velo por ámbitos, tal. Evidentemente, se faláramos de ámbitos, a min de OCECO centraríame no ámbito da infancia e adolescencia, na que levo, como decía a presidenta, dende 85, traballando en diversos recursos. E, evidentemente, son moitísimos os retos que podíamos ter, pero eu non me quería ir sin señalar un pouco o reto que temos, a necesidade de prepararnos para afrontar as novas realidades das rapazas e os rapaces. É dicir, creo que é completamente diferente o que nos atopamos como educadoras nos centros, na xustiza juvenil, na administración pública, nas entidades privadas de fai uns anos agora. Retos como as novas realidades relacionadas cas novas tecnoloxías, así como dato non tanto anecdótico, pero no meu traballo de agora podo decirvos que, por exemplo, a nivel judicial está cambiando completamente o perfil dos nenos con expedientes abertos nos xulgados de menores
e estamos pasando de moitos menos delitos dos clásicos, pequenos furtos e este tipo de cousas, a todos os relacionados cas novas tecnoloxías, relacións humanas e a mala utilización das redes sociais. E, por suposto, tamén o reto de reflexionar na discriminación que sufriron os nenos e nenas nesta pandemia, e especialmente os nenos máis desfavorecidos como veñen de sufrir pois todas as carencias e todo o que acaba de pasar, que veu a poñer todavía máis en valor o que falaba a compañeira antes da xusticia social. Como profesionais temos que incidir en que pasou e, sobre todo, intentar reverter esta situación, sabendo que traballamos contra algo moi complicado. Non me estenderé moito máis en infancia porque teño a sorte de que me dixeron podes te centrar noutras cousas que está aquí, Ana. E sabedes pois da súa experiencia dende a práctica e os anos ahora que leva reflexionando sobre a realidade da infancia e da adolescencia en Galicia. Por lo tanto, intentaríame centrar nun reto que para min vai máis, afecta máis, digamos, nos afecta máis como toda a profesión, e que sempre é unha demanda que aparece aí polas redes continuamente, non? Que é isto de regular a profesión, e isto que estamos sempre regulando a profesión, non? Creo que estamos nun foro no que eu creo que non debo de intentar nin siquiera justificar por que temos que ser unha profesión regulada, os que estamos nesto sabemos, pero simplemente, se aplicamos as leis, porque os servicios que prestamos son de máxima protección e necesitan unha garantía social. E, como profesionais, necesitamos unha seguridade xurídica dados os colectivos que traballamos e como incidimos na vida das persoas, chegando incluso a tomar decisións que afectan significativamente. Pero sí que é un gran reto, un dos grandes retos que afecta tanto ao Consello Xeral, aos colexios e tamén ás colexiadas e colexiados dos colexios. Preparando isto, así un poquinho, repasando cousas, esta semana pasada facíanse 15 anos da presentación do Consello en Lugo. Conseguimos facelo en Lugo, cousa que eu sempre agradecerei e casi non se me nota nada, vale? Que intento levar as cousas para casa. E daquela a prensa titulaba Educadores sociales piden a regulación da profesión. É curioso que 15 anos despois, pois fai 4 ou 5 días, non? Noelia non sei por onde anda. Bueno, está por ali atrás. Vale. Temos que o Consello Xeral ven de presentar unha solicitud ao Ministerio de Dereitos Sociales para a regulación profesional xunto con outras profesións do social. Isto que significa para min? Podíamos verlo como unha cousa negativa, sin embargo, creo que é positivo. Seguimos traballando na línea de regular a profesión e dando pasos, aínda que non sean todos o grandes que nos gustaría. A regulación normativa, digamos, xenérica, estilo da que teñen as profesións sanitarias, é moi poucas máis no Estado español, prácticamente se centra nas judiciais, nalgunha e nas sanitarias. Para lograrlo, digamos, dun xeito definitivo, teria que ser a través dunha lei de rango estatal ou ben de un cambio, dunha adaptación dunha directiva europea. Intentáronse nestes anos varias veces o tema da directiva, intentóse desde Europa ca Unión Profesional e fixéronse varios intentos. Non vou negar que o momento que vivimos non é o momento oportuno
para lograr unha regulación profesional. É moi fácil porque non lles interesa. É dicir, canto máis regulado este o mercado, canto máis regulado este a situación profesional, pois evidentemente máis obligatorio será ter as figuras adecuadas para cada unha das funcións e terán que contratar as persoas adecuadas cos titulacións adecuadas e pagarles evidentemente o que lle teñen que pagar. Se temos un totum revolutum donde todo sirve para todo, pois por aí vamos colando e cando falaba antes o compañeiro de subvencións, pois cando ponemos unha subvención, pois casi podemos quitar o tema de persoal e poñemos aí profesionais ben preparados. De outra maneira, con unha regulación profesional habría que poñer outra cousa. Para min este é o gran reto que temos como organismo estatal, como Consello, co apoio dos colexios de todo o Estado. Non me pararei nos intentos e nos pasos dados hasta ahora. Presentación de solicitudes como a que acabo de mencionar, campañas de información pública, recollidas de firmas, búsqueda de apoios, reunións con o Goberno Central, bueno, moitas actuacións feitas que hai que continuar e hai que seguir dándolle sentido, non? Nos decía antes Noelia, ahora, cada vez que vamos a estar, contan máis con nós, pois isto é un pouco fruto de todo este traballo feito. Pero hai outra maneira de facer unha regulación profesional que non é esperar a esta gran lei ou tal, aínda que traballemos por ela, que é incidir nos convenios sectoriais e nas RPTs, en todos, absolutamente en todos donde estemos, empezando polo convenio único da Xunta de Galiza e pasando por todos os convenios de concellos, de entidades privadas, etc. Vale? Diputacións, etc. O outro día, tamén falando un pouco desta mesa, traballando cas compañeiras do colexio, cas traballadoras, que sumo o meu aplauso que se deu ao principio, me parece que son unhas grandes profesionais. Falábamos dos pasos que deu este colexio nesta línea e a verdade non sei que non me dá tempo a citar nin a cuarta parte dos cousas que se fixeron. Vale? Reunións e apoios con entidades implicadas, colaboracións coas universidades con este lujo de plantel que temos hoxe aquí, recursos a plazas que se mencionaron antes, alegacións a outras plazas. Bueno, serían centos as reunións con función pública, etc. Este para mí sería o gran reto, seguiría sendo, xunto con outros, o gran reto nesta mente do colexio. Pero temos tamén, creo que non olvidar que non nos podemos quedar simplemente no que fai o Consello, no que fai o colexio, que está moi ben, senón que temos que ver que cada un de nós pode regular, entre comillas, ou influir polo menos nesa regulación cada día con o noso traballo. Primeiro, temos que crear demanda social específica. Demanda social que faga que unha persona, cando lea se necesita un educador social ou se vai contratar un educador social no concello de a Pobra do Caramiñal, por decir pois todo o mundo dé por feito que vai ter esa titulación, que non se discutan as bases, que non se teñan que discutir as bases. E iso, como profesionais, sí que podemos influir con o noso traballo. Podemos influir tendo institucións fortes. Nos decían, hoxe, pasamos de 1000 colexiadas. Por fin. Pero, dadevos conta, e aquí temos os compañeiros da Universidade, compañeiras, a cantidad de rapazas, sobre todo, que están obtendo a titulación todos os anos.
En outras profesións non se entenden, non se entende que eso non, o primeiro paso non digo, pero o segundo, porque o primeiro paso pode ser tramitar o título, é ir ao colexio profesional e decir, aquí estamos, que hai que facer, vale? Seguro que o colexio fai cousas mal, bueno, pois apúntate, influye e cambia, se queres, se non, pois sigue tal, pero participa, e participa de forma activa, e non chega a pagar unha cuota, non chega a pagar unha cuota, a cuota se paga para manter un pouco a estructura mínima que temos que ter, pero hai que implicarse neso. Entonces, traballar. Me queda un minuto. Bueno, pues intentarei ser moi rápido. Profesionales, que se nos enche un pouco a boca de que somos os profesionales da participación e tal, somos os que a veces non participamos nas propias institucións regulares. Segunda maneira de influir, facendo boas intervencións. Se facemos boas intervencións, estamos facendo e creando profesión. É a pescadilla un pouco que se morde a cola. Se conseguimos intervir con calidad, regulación, titulación que se pode exigir, personal preparado, e volvemos a facer cada vez mellores intervencións. Pero eso parte porque creamos que podemos facerlo e nos preparemos para eso. Tercero, outro gran reto, difundir o que facemos, difundir o que facemos. Somos os profesionais, cando se nos falaba fai tempo, Ana se acordará, falábamos do acompañamento de compañías, sobre todo falando con menores, nos centros e tal. Me parece perfecto, eu sigo creendo no vínculo cos cativos, pero non nos podemos quedar só en eso, temos que ser tamén os profesionais da reflexión, da intervención con calidade, implicando no que nos facemos. Polo tanto, escribir e difundir o que nos toca. Por exemplo, o libro presentado a min parece unha maravilla, pareceme un gran avance de que estemos escribindo por fin. E por último, e me como 30 segundos, para mí o máis importante, o último reto, que é orgullo profesional. Se non estamos orgullosos e orgullosas do que facemos, se nós mesmos non somos os que creemos cando chegamos aos sitios, decimos claramente que somos educadoras sociais no que facemos, pois malamente, Fala o Consello do principio de xusticia social, do principio de denuncia proposta, todas estas cousas están na página do uso e na página do colexio. Somos unha profesión necesaria, eu creo firmemente neso despois de uns cuantos anos de experiencia, somos unha profesión diferente e ante as barbaridades que se están facendo, ante como salimos dunha pandemia, que viñemos dunha situación mala, eu escoitaba, vamos cambiar, cambiamos para mal. Os nenos están moito peor, hai moito máis nenos en exclusión, os ricos son máis ricos, esa me parece a min, ben que sean ricos, pero non me parece outro, que sigamos tendo cada vez máis pobres. Entonces, asumir este reto, sí que creo que é un reto noso, estar orgullosos da nosa profesión e traballar un pouco por ela. Eso tamén é normalizar e regular a profesión. Gracias. Ahora damos paso a Marilo Candedo, que foi colexiada de honra no 2012, doutora en Pedagogía, a súa trayectoria profesional no ámbito universitario, sendo agora docente na Facultade de Ciencias de Educación de Coruña, tamén da que foi decana. Entre os seus temas de estudio e publicación destacan educación en valores, igualdade de oportunidades no sistema educativo, os modelos lingüísticos na educación ou a relación entre educación, cultura e participación comunitaria. Fai unha labor pedagóxica importante dentro do movimento de renovación pedagóxica de Nova Escola Galega
e da cal tamén foi presidenta e tamén valiosa aliada do CESGA. Bueno, pois moi bo día, moitas grazas polo convite, dame unha oportunidade de reencontro que eu creo que todas e todos estábamos desexando e quero empezar tamén pois polos parabéns, non? Acaba o colexio de cumplir 20 anos, di a canción que 20 anos non son nada, así que vos queda bastante percorrido. Pero, bueno, tamén di outra canción, agora moi popular, pero que quizá a profesión a puxo antes en valor, que viñemos para quedar. Entonces, bueno, eso é algo que tamén se nota na capacidade de convocatoria para esta asamblea. A verdad que agora marcharon a tomar o café aproveitando que viñamos nós, pero había aquí moita xente e un placer, non? Velo así. E tamén na capacidade de relevo, de renovación, non? Eu felicito nela a todas as que precederon, que realmente, bueno, pois tiveron momentos difíciles, sobre todo porque un colexio ten que negociar ca administración, e xa non vamos a decir, a administración que nos leva tempo gobernando, que xa sabemos cal é. Entonces, pasaron momentos difíciles, pero, bueno, sempre buscamos esa maneira de atopármonos, e eu creo que vos tedes que poñer en valor esa historia compartida, porque eu creo que hai, ao mellor, poucos colexios profesionais que o fixeran, tamén respetando a colaboración dentro do que é necesario facer con outras profesións, con outras institucións, con outros colectivos, é dicir, un pouco facendo valer a ética, non? Eu, aparte de atopalos todos os anos nas aulas, sigo dando pedagogía social de primeiro, que afortunadamente pois é esa materia que abre un pouco os distintos, ou que se abre os distintos ámbitos profesionais, entonces o alumnado que chega primeiro despistado, máis ou menos o pode ubicar en que, bueno, por aquí, e que hai, bueno, pois diversas posibilidades, todas elas, bueno, decir, co seu punto tamén de precariedade, de vulnerabilidade, que non lle ocultamos, pero, bueno, me dá un pouco ese contacto. E tamén de atoparvos pois en outros ámbitos, non? Aquí hai persoas, eu agora estou tamén, bueno, no mundo da renda básica e aquí hai persoas que compartimos reunións en colectivos, un certo activismo tamén no tema de educación social e escola, que xa me ven por varias vías, non? E, bueno, en ese sentido, a ver, é un placer sempre encontrar xente da profesión, eu sempre lle digo ao alumnado de primeiro para animalo, pero sin venderlle motos, que é unha profesión versátil, que está recoñecida, máis do que eles pensan, sobre todo porque o alumnado de primeiro tampouco sabe moitas cousas, e ao mellor hai que irllas contando para que forme parte un pouco dese que facer que un pouco de todos, non? Bueno, entrando no que se me pediu, que era un pouco abordar a cuestión da educación social e o recoñecemento da profesión desde a universidade. Inda que a UDC, a universidade que, claro, coñezo mellor, eu pedín así algún apuntamento tamén a xente que coordina o título ou que coordinou o título na Universidade de Santiago e algo a CID, que estaba como sempre moi ocupado, se non pode apostillar despois na Universidade de Vigo, porque sí que a veces temos falado de iniciativas conxuntas. Entón, eu creo que pensar en como se pode axudar desde a universidade ao recoñecemento profesional é, digamos, intentar dar resposta a dúas preguntas. Unha, como contribuye a universidade desde a formación que ofrece no grau de educación social a forxar esa identidade profesional entre o alumnado de educación social. E logo a segunda é como contribuye esa mesma formación a proxectar socialmente ese coñecemento profesional para que logo haxa tamén ese recoñecemento, non? Non son a mesma cousa, pero sí forman parte, eu creo que o deben de formar parte do paquete, porque se non temos, comentou antes Alberto, o tema do orgullo profesional, se non temos un pouco claras algunhas cousas que hai que construir en boa parte, polo menos cando se está estudando, é difícil que despois, pois, bueno, podamos velo, podamos proxectalo tamén socialmente, non? Ben, eu creo que desde os inicios das titulacións de educación social, podemos remontarnos á diplomatura, que aunque está datada de 1990, empezou no 94 nas nosas universidades, a actualidade do grau cambiaron algunhas cousas
Pero sempre houve, eu creo que desde o comenzo, a intención das universidades de recoñecer eses ámbitos profesionais. Vale? E cal foi, digamos, o lugar, digamos, por excelencia, o ámbito no que tivemos que, bueno, poñer máis enerxía? Bueno, pois no diseño do práctico e no seu desenvolvemento. Vale? Eu recordo, bueno, pois na diplomatura, os primeiros ir ás portas das institucións traéndolles a boa nova de que había unha titulación educación social, explicándolle tal. E recordo, pues, por exemplo, se trata de contar, aunque xa estou en edade, de contar cousas así de anteriores, pois a cara de algún responsable municipal, por exemplo, de servicios sociais, que me discutiu todo o que puido que non estuéramos nada que ver con aquel ámbito. El era psicólogo e había outras profesións, os traballadores sociais, nada. Bueno, non pasaron 2 ou 3 anos, eu creo que 2 para ter o práctico. E en nada, en cando acabou a promoción, convocaron prazas para ese ámbito profesional e hai en todos os servizos sociais deste lugar imaginario, pero que é real, que non vou decir o nome, de persoas da profesión. Quero decir que era así e ese foi un esforzo que eu creo que se debeu facer máis ou menos de unha maneira semellante tamén no conxunto das universidades. Poño o exemplo dos servicios sociais porque é moi chamativo, non? Que sucede? Claro, pois aí asume riscos e aí é onde ven o capítulo, bueno, dos empeños e das eivas, non? Asume riscos porque, claro, o alumnado que foi a servicios sociais non tiña profesional de referencia. O que foi, pois, por exemplo, a outros ámbitos tamén, pois iba a un centro de maiores por ir abrindo, porque, claro, se trata tamén de ir abrindo campo. Pois tampouco ten ese profesional de referencia e é un problema. Porque incluso pode ser hasta un profesional que concibe a profesión todavía desde un punto de vista asistencial e o mandamos ali. Digo porque supoño que pode haber críticas e nós tamén as facemos, a veces a determinado tipo de, tamén as facemos da propia formación que damos, pero a determinados destinos, pero unha de dúas, ou abres camiño ou te quedas esperando que chegue o profesional primeiro. E nos creíamos que había que ir ao pé da profesión e ir metendo por aí algunhas cuñas publicitarias, non? Que fixeron moito ben. Ben, digamos que o marco tamén de referencia para as prácticas sempre é o código deontolóxico, por exemplo, así como o marco xeral, a parte dos planes de prácticas e demais, e eu creo eso, que sempre fixemos da man dos profesionais tamén un esforzo grande de explicación. Digo dos profesionais porque primeiro viñan aos nosos centros a explicar os ámbitos e a, bueno, pues explicarlle ao alumnado que se facía en A en B en C, porque a veces o alumnado pois ten tamén as súas, non sei se chamarlle fantasías, pero sí o seu imaginario sobre algunos ámbitos, non? Entonces, lle apetece moito tal cousa, e sempre decía, algo pequeno burgués, por exemplo, que teña que ver ca cultura, non, porque, claro, prostitución, drogas, tal, sexo e rock and roll eran, pero decíamos, bueno, a ver, que hai máis ámbitos, vamos a ver, sí. Entón, era moi importante esa explicación por parte dos e das profesionais, non? Bueno, outro elemento é, bueno, pois o intento non se fai en todas as materias, pero sí se fai, eu creo que en algunas, incluso en bastantes, é o de levar as aulas a profesionais dos distintos ámbitos a contar a súa experiencia en un ámbito concreto, unha experiencia exitosa, unha experiencia mellor de percorrido profesional, o que sexa, vale? Eso é algo que se fai nas diferentes materias e eu creo que cada vez máis. De un par de anos a esta parte, temos o problema da pandemia, pero bueno, así entre as cousas virtuales e demais, temos tamén o tema do grao da docencia en galego, entonces hubo por aí, digamos, un apoio económico, e bueno, aparte de meter a cuestión da lingua como unha cuestión fundamental como vehículo de comunicación e de acompañamento socioeducativo, que tamén forma parte dos educadores e educadores sociais, pois hubo aí a posibilidade de incrementar esa presencia de profesionais. Xa nos dixeron que o do diñeiro se está acabando, en fin. Logo, o Día Internacional da Educación Social é outro dos elementos que se leva celebrando con presencia de educadores do CESGA
E nos, por exemplo, nas xornadas de acollida, na entrega nos actos de graduación, é dicir, e logo nos temas importantes, porque isto non deixan de ser temas, pois bueno, así máis ornamentais, por decirlo así, cando se discute sobre o título está o colexio profesional e incluso, bueno, andamos aí intentando ver unha formación de mestrado, tamén se fixo, pois bueno, unha reunión e unha toma de contacto para ver un pouco, para analizar o que non ofrecemos e o que deberíamos de ofrecer e tamén as... Intento no minuto que me queda. A ver, no de TFG xa non vou insistir, é evidente que estamos aí, no TFG no Eduso, e que tamén, digamos, a figura do TFG intentamos vincular moito co perfil profesional. Non se só é unha exigencia dos TFGs, por decirlo así, é dicir, por que este tema e por que para a profesión? Para tamén, porque pode haber temas apetecibles, pero hai que vincularlos ca profesión. Entre as eivas, porque claro que hai eivas, non? Hai nubes non só derivadas da pandemia, esas tamén. A veces hai como unha disfunción, non? Pode ser que nós teñamos unos destinos de prácticas e non teñamos esa formación. Pasou moito tempo nos temas de adicción, que teñamos destinos porque teñamos xente coa que colaboraba, miro por aquí para Alfonso, porque era un deles, tamén en Ferrol teñamos algún destino. Bueno, pois eso é unha deficiencia. Pode ser que teñamos, que demos na formación, educación social e escola, pero ao mellor non temos destinos porque non hai todavía esa persoa. E logo está tamén, e isto deixo así en riba da mesa, claro, nós estamos en facultades que teñen outras titulacións educativas, que as de magisterio están reguladas, igual que a profesión de secundaria, na que está a orientación. Bueno, pois algunhas en outros teñen traballo social, dirá si eso, e bueno, vaya, que aí hai alumnado con procedencia nos ciclos superiores, bueno, que a veces eu teño a sensación de que ese totum revolutum que temos entre titulacións, funcións, competencias, non é bon, a veces teño a sensación de que o alimentamos, outras veces de que o queremos reorganizar, bueno, é un tema a abordar desde a colaboración, creo, porque pouco faremos se o interpretamos en plan corporativo porque está, e estas profesións están aí, teñen as súas funcións, que tamén van cambiando, non é igual a escola de hai un tempo que a escola, que as funcións sociais que se lle piden, por poñer o caso dun ámbito. E por rematar, bueno, algunas das persoas que estamos na mesa, das universidades, tivemos responsabilidades de xestión, e antes de que as tivéramos, por exemplo, no caso de Ano, unha aposta que se fixo nas universidades foi a contratación mentras podíamos, non é algo que podan decidir as facultades autónomamente, de persoas da profesión. Este é o caso de Ana, que viña de menores e nos queríamos fichala como fora, o caso de Héctor Pose, que viña de animación sociocultural, poliambiental, Laura Cruz, é dicir que temos a profesión na cabeza tamén en ese plano. A veces se pode, a veces non se pode, e agora tamén temos novas incorporacións onde se premia ou intentamos non recoñecer ese perfil que eu creo que nos, en fin, nos axuda a camiñar. E eu deixo aquí. Ben, agora damos paso a Ana Iglesias, que foi nomeada colexiada de honra no 2014, doutora en psicopedagogía, tamén docente na Universidade da Coruña, da cal tamén foi decana. Antes da súa etapa docente, como xa mencionou Marilo, pois traballou en centros públicos no ámbito de infancia e xuventude durante 16 anos. As temáticas abordadas en docencia pois pasan de os efectos do fracaso escolar nas identidades adolescentes, especialmente sobre dos menores en conflito social, e as relacións entre xénero, igualdade e educación. E é feminista, crítica e tamén fiadeira, pois foi a madriña do grupo de fiadeiras. Grazas. Pois bo día. Hoxe o Colexio de Educadoras e Educadores Sociais de Galicia nos invita a repensar a educación social, non? Como fixeron xa todas as persoas que fuxedes intervindo esta mañá. E repensar a educación social entendemos que significa repensarnos tamén, non? Desde os diferentes contextos profesionais. E, por favor, eu rogo que nos
nos metades nos contextos profesionais a universidade tamén, non? Tamén nos somos un contexto profesional. Eu teño o encargo de pensar especificamente sobre as dúas materias que imparto, xénero, igualdade e educación de menores en desprotección e conflito social, pero a deixarei un pouquiño menos porque xa Alberto falou deste ámbito, non? A verdade é que me xenerou bastante tensión, non, pensar en 10 minutiños, non, que podía, non, que fío podía abrir para compartir, non, e unha disculpa quizás, non, para pensar sobre de que tema, non? Pero teño que agradecer ao colexio unha vez máis que me dera tamén esta oportunidade porque me obligou a que levo 15 días dándolle voltas e descubríndome, pensando sobre de asuntos que francamente non tiña pensado, non? Entón, en ese sentido, na que traballo, pois grazas. Entón, pensei en que o ano pasado se fixeron 30 anos desde que a educación social pode acceder á universidade, non? 30 anos, por tanto, que me levaron claramente ao 85, Santo Anxo de Rábade e Alberto, verdad? Donde claramente a demanda social, a demanda profesional da educación social hai 30 anos estaba creada. Era unha evidencia, non? Colectivos que traballaban en diferentes ámbitos, baixo diferentes contratos, baixo diferentes denominacións, baixo diferentes salarios e funcións, se poñían de acordo en que necesitaban máis formación en educación. E desto hai 30 anos, non? Nun contexto, además, nunha política, temos que decir, porque nunca é a marxe das políticas, verdad? Nunha política que apostaba en aquel momento por conceptualizar a educación desde un punto de vista moitísimo máis amplio. E, por tanto, conexionou, non, a universidade, a política social e os diferentes ámbitos profesionais en poñerse de acordo a ver se podían, non, buscar unha denominación común para semejante diversidade, porque desde logo non había presuposto para máis denominacións. Eu recordo que os que traballábamos no ámbito da xustiza juvenil nos resistíamos un pouco, non? Porque tamén sabíamos o que perdíamos. Queríamos, por suposto, ir á universidade, pero tamén sabíamos que quizás 3 anos fosen poucos para atender a tanta, non? A tanto mar. ¿Sí? Era a oportunidade, non? Entendíamos que era a única opción e, por tanto, dixemos que sí. Así que no noso caso, por exemplo, perdíamos a denominación de educación especializada na que nos sentíamos máis ou menos cómodas e cómodos, por suposto, por unha que nos gustaba moito máis, que era educación social. Empecé por aí e entonces me dixen, bueno, pois quizás unha brecha, non, para falar de hoxe pudera ser optar por pensar nalgúnas das mutacións de fondo que a ideoloxía neoliberal nos introduce nos nosos traballos e que xera, eu creo, sinceramente, que a veces nos coloque ao borde do abismo, non? Creo que nos está colocando claramente, nos está producindo uns malestares novos, que ainda encima se multiplican co COVID e coa pandemia, non? Que nos deshumanizan e, por tanto, parece que nos aíllan, non? Todavía máis. Logo, un párrafo solo de contexto. Nestes últimos 30 anos, desde que a educación social vai á universidade ata agora mesmo, a ideoloxía neoliberal está producindo cambios de gran calado. Non é un entelequio, non, que non nos afecte no día a día. Está desmantelando os servizos públicos e os bens de propiedade social. Hai 3 días, 2 fontes acreditadas que miden as desigualdades sociais no mundo afirmaban que vivimos a máxima desigualdade social da historia. Nos últimos 30 anos, é dicir, en estes 30 anos de lógica neoliberal, Álvarez Uría explica moi ben como as nosas institucións de socialización e tamén as que se chaman todavía hoxe de resocialización se teñen individualizado, fragmentado, fragilizado. E no intento de manter estas desigualdades sin cambio, resulta que se está traspasando a responsabilidade desta estrutura, desta lógica, ás persoas que as sufren e aos colectivos. Os colectivos tamén con que se traballan. Como fan? A través de moitísimas estrategias. E vos, como a nós, o sabemos moi ben. E eu propoñía repasalas un pouco, non? Claramente se está, como se fai? Promovendo o pragmatismo,
No, sé práctica. Xa pensarás mañá, no? Ahora hai que entregar para onte, co cual tú sé pragmática. Cubre, no? Xa pensaremos despois. Ahora hai que cubrir, hai que mandar ese informe, hai que mandar a calidade, hai que mandar. Xa teremos tempos para pensar. Nos están engañando de unha maneira tremenda. Por un lado, promovendo este pragmatismo que a todo o mundo nos vemos, ¿no? Que temos que cumplir, claro, porque non podemos, pensamos, ¿no? Decir que non a nivel individual. Outra cousa sería con capacidade de así, ¿no? Que, como vedes, pues, eu me veño arriba tamén, ¿no? Outra estrategia é a psicoloxización dos procesos educativos e dos problemas sociais. E eu me quero deter un pouquiño aquí. Por qué? Porque esta estrategia o que está facendo é que está contribuindo a despolitizar a educación social. E isto sí que é terrorífico. Sí. Logo, cales son os obstáculos que están frenando, que de alguma maneira nos veñen dados, non? E que a veces os reproducimos, por suposto, non? Cales son os principais obstáculos? Pois eu creo que entendo que as novas demandas herencialistas, con esta particular maneira de que temos que rendir contas constantemente, que nos está exixindo esta hipersimplificación da educación, que nos exixe constantemente que a educación social se protocolarice constantemente, a educación social. Pero aquí esta mañá escoitamos xustiza social donde había moito tempo que non nos escoitaba tantas veces, ¿no? Logo, claramente temos aquí unha resistencia moi interesante. Así que, para ver isto, ¿no? Para intentar ver como esta lógica, de alguna maneira, lógicamente, esta lógica, esta forma de racionalización política está contribuindo á despolitización social, nos vamos un pouco a pensar un pouco máis, porque esta mañá me levei unha alegría, eu non sabía sinceramente o programa, non sabía cando se empezaba, o sea que pido disculpas de antemán, porque, lógicamente, se non houbera habido, houbera estado aquí cando se empezou. A verdade é que non o sabía, non? Tiña que ter preguntado. Ás 11, pois ás 11. Pero me deu tempo a chegar a algo, non? A chegar a escoitarvos, non? Algúnas persoas das que compartíades, non? As vosas reflexións, os vosos traballos antes, e que, evidentemente, como comprenderedes, pois tamén, non? Isto dá moita compañía, non? Na loita, e me levei unha alegría tremenda, non? Hoxe, hai 30 anos, eu traballei solo con rapaces, porque hai 30 anos, nos centros de menores, verdad, había educación diferenciada, hai 30 anos, non? Logo, resulta que se pasou a mixta. A cuestión que temos hoxe aquí é se hoxe podemos decir que é coeducativa. Sabemos que non, verdad, fiadeiras? E o resto do colexio tamén, todo o mundo sabemos que non, por iso temos que existir. Claro, a colexio sí, además, especificamente, ¿no? Para seguir. Así que hoxe estamos co propósito, co obxectivo, e entendo que o colexio asuma así, como feminismo para todo o mundo, ¿no? E para que o feminismo sea para todo o mundo, desde logo, nos axudaría moitísimo pois que en todos os ámbitos profesionais donde se di, verdad, onde ten que estar a educación social, tiveran a formación de educación social, e entonces cambiaría moitísimas máis cousas. Porque eu teño a impresión de que ahora mismo, por exemplo, si ben hai moitos proxectos, non, de coeducación, quizás creo que un dos problemas está sendo en que están moi atomizados, precisamente por isto. Entonces, vamos a facer un proxecto de educación afectivo-sexual desde a perspectiva feminista para abordar esta temática. Sí. E quen sabe desa temática? Aí vamos. Porque se solo sabemos, vamos agora a contar que ainda non falou, Xosé Manuel Cimaseu, nos levaría moito tempo chegar a contaxiar, non? A que realmente todo o mundo, porque senón ten sentido, pero ten un sentido moi relativo. Se non conseguimos contaxiar realmente que sea asumido, non? Por toda a institución. Que non sea un proxecto porque hai o 8 de marzo, non? Ou porque evidentemente temos que abordar a todas as persoas en igualdade. Gracias, de verdad, bueno. Esto xa. Moitas gracias. Recordo perfectamente, e tamén estábamos as persoas que estábamos aquí na mesa nunha reunión no 2004, cando se organiza o Congreso, o 4º Congreso de Educación Social, e discutíamos si podíamos poñer en 4º Congreso Estatal del /a educador /a social.
no 2004. O discutíamos, porque eso, claro, vai a redundancia. Bueno, evidentemente era un cambio importantísimo. Na letra, porque na realidade era unha evidencia que eran educadoras e algún educador social. Lo que debería de ser, evidentemente, educadoras sociais e educadores sociais. Ben, evidentemente nos 80, non? E a titulación chega a un decreto no 90. E nos 80, non? Cando os estudos feministas, por fin, perfecto, chegan á universidade, non? E, por tanto, se ensancha, non? A nivel de investigación, se ensancha o concepto de igualdade. Hoxe entendemos que a coeducación é educación antisexista. A coeducación é teoría feminista en educación. A educación é práctica de igualdade. Diferentes denominacións para referirnos a un modo de educación tamén social, por suposto, que sea crítica, que ten como objetivo erradicar un tipo de cultura, non só os estereotipos, por suposto, tamén, pero que estamos intentando poñer isto patas arriba. Estamos intentando erradicar toda unha cultura, que é a cultura androcéntrica, non? E no seu lugar ir implantando a cultura feminista. Evidentemente, e acabo, o patriarcado na súa alianza, por iso o concepto de liberdade, na súa alianza co neoliberalismo vai adoptar a liberdade dun significado novo. E era aquí onde eu, en outro momento, quería ligar o ámbito da xustiza juvenil, o feminismo e educación, e quería o denominador común en como o neoliberalismo vai adoptar de renovado significado o concepto de liberdade e como isto afecta a educación social, por un lado, en relación ao feminismo e igualdade, e por outro lado, en como afecta isto a xustiza juvenil, sí? Cando temos unha lei, inauguramos este século e este milenio con unha lei que pon no seu título penal, o primeira vez na historia. Como é posible que se consiga ese grado de consenso, que se chame penal a unha lei de xustiza juvenil? Vos digo como se conseguiu, que sabedes, redirixindo o debate claramente a asuntos organizativos, a asuntos de planificación, a asuntos que era de orden, e con unha estrategia que se impón sobre as outras, apelar á educación. A educación. E como é unha lei educativa, xa por eso, bueno, ora, que significado lle está dando a educación a xustiza juvenil? Que significado se lle pode dar, non? E vemos como nos debates parlamentarios se falaba de reeducar, resocializar, como se fose solo os rapaces e rapazas que cometeron algún tipo de delito, que les teñen que cambiar algo. Sí? Por tanto, sinceramente, non vos vou dar eu propostas distintas, pero creo que o que nos queda é seguir afilando, ¿no? Seguir afilando a educación crítica para seguir con colexios e momentos tan subversivos, por eso me veño arriba, tan subversivos como a este, que consigamos seguir camiñando e afilando a punta da educación crítica, por suposto, en colexio, en colectividade, que é como se fai as cousas en educación social. Gracias. E disculpade a rapidez. Bueno, e rematamos agora a mesa con Xosé Manuel Cid, colexiado de honra no 2005, estreito colaborador do colexio, sempre a disposición do colexio, sempre que se chama, doutor en pedagogía, foi docente no Colexio Universitario de Ourense da Universidade de Santiago, do que foi director, e anos máis tarde docente na xa Facultade de Ciencias da Educación no campus de Ourense, Universidade de Vigo, do que é actual decano. Docente de Pedagogía Social dentro da titulación de Educación Social e tamén membro do Movemento de Renovación Pedagóxica da Nova Escola Galega. Perfecto. Digo que bueno, que tócame poñer o ramo a esta sesión despois de escoitar a tanta xente nova de traballos tan interesantes e a hora de escoitar aos compañeiros e compañeiras catro vellos no bo sentido da palabra, no bo sentido da palabra, que diría. Bueno, quero dicir que quedábame algo por falar dos afiadores, pero encima xa vai a Ana e na última palabra me pisa o tema do afiado. Bueno, de alguna forma
o tema que me encargou Laura, pois algo ten que ver co afiado, non? Co desenvolvemento comunitario. Bueno, decir antes 4 pinceladas, non? Eu creo que me nombraran socio de honra basicamente porque me comprometín moitísimo naquela habilitación, no que foi a posta en funcionamento do colexio, e eu, sin embargo, pois asistín, eu creo que a 200 reunións, porque eu entendía que era a construción da educación social desde a profesión e que me tocaba ese compromiso, non? Entonces, creo que eso foi... Non me quixeron facer educador social de verdade, porque parece que ainda non tiña méritos de todo, e me sorprenderon pois, con esa idea que estou demasiado honrado con esa distinción, non? Un pouco, desde a universidade, puden dedicar moito tempo a estas cousas porque podo vos confesar que hai 30 anos no despacho de Herminio Barreiro comprometínme a nunca ser catedrático de universidade. El non foi catedrático de universidade, pero foi dos mellores profesores do mundo. E eu dixen, bueno, pois vou, sin ser como a él, pero vou tratar de imitalo. Eu non querer ser catedrático non lle dedicas tempo a eso. Dedicarlle tempo, empecé desde Nova Escola Galega, promovendo aquela publicación do Garabulliño, no ano 1990, o Garabulliño é a escola elástica. En vez de o neno amoldábase a escola o neno e levaba a rastro de carteira. Con todo o que había, pois xa se falaba de igualdade, xa se falaba de paz, de diversidade, de rural, de feminismo, é dicir, todos os temas que estábamos aquí encima da mesa como grandes piares sobre os que se asenta a nosa profesión, pois xa no Garabulliño xa estaban. Entón, cando me decían que ese Garabulliño non puntuaba para méritos de investigación universitaria, digo, pero puntúa para todo o demais. Puntúa para todo o demais. Despois do Garabulliño, pois veu... Bueno, dábame tempo, pois, se aquí hai algún alumno e alumna, dábame tempo, pois, para visitar todos eses centros onde se revolvían as cousas, non? Lodoselo, centro de desenvolvemento rural pioneiro a nivel mundial, non? Pois que había que ir a Ponte nas Ondas e dormir ali nun estudio de radio facendo radio, pois ibas. Que había que ir ao sur de Portugal porque había lá un non sei que, pois íbamos alá, un día dormíamos no autobús, outro día nun pub que estaba aberto e outro día pois facíamos tal e todo eso pois íbamos creando espírito colectivo tamén na profesión hasta onde se podía, non? E logo despois pois tamén en todo o traballo de xestión na universidade, inda que non son eu responsable de contratar, pero si o mellor por vas convencendo a uns e a outros, neste momento pois entran alrededor de 10 educadores e educadoras sociais a dar clases nas aulas de educación social. Que eu creo que ese é un dos principais piares que podemos ter na Universidade de Vigo. Fixemos outras cousas e que temos que retomalas inmediatamente xa, que era xa desde primeiro curso, co colexio, por montar os PIC, puntos de información colexial. Agora xa non temos unha aula asignada para cada curso, porque con isto da pandemia, pois, a aula máis grande para o grupo máis grande. Entón, cando ven un grupo máis grande ocupa aquela aula, e a hora seguinte, pois hai outro grupo máis grande e ven para aquela aula. Pero eu recordo aqueles tabuleiros onde estaba o símbolo do CESGA e ali se colgaba todo o que tiña que ver ca profesión, ca educación social, etc. E 4 ou 5 estudantes que se encargaban deso. 4 ou 5 estudantes que empezaban a vincularse ao CESGA, por o que decía antes Alberto, da participación, empezaban a vincularse xa ao CESGA desde primeiro curso. Eu creo que podemos retomar iso xa como un dos primeiros elementos ao salir de aquí porque eu penso que é a forma de implicar tamén os estudantes ca profesión. Nesa crise de participación que temos, porque falamos moito dela e a queremos, pero nos costa. Bueno, e indo o que me encargou Laura, perdón. Eu dixen, bueno, pois este é un dos ámbitos probablemente menos potenciados na educación social, o desenvolvemento comunitario. Quizás sea o que nos dedicamos todos e todas, porque podemos pensar distintos ámbitos, sempre na perspectiva do que eu entendo que é o desenvolvemento comunitario, que sería dinamizar colectivos sociais na perspectiva dun desenvolvemento integral da comunidade. Bueno, pues a eso nos dedicamos todos e todas, independentemente do ámbito no que estemos. Pero xa como traballo específico, a min me viñan á cabeza pois eses pequenos concellos ou esas aldeas, como é o caso de Lodoselo, onde
se asumía xa como tarea principal o desenvolvemento integral da comunidade e onde a educación social tiña unha cabida. Cal era? Ese desenvolvemento integral da comunidade non se consigue nin ten sentido se o far desde arriba. Tens que implicar, integrar e comprometer as persoas que van a desenvolverse integralmente. E iso posiblemente fose o traballo da animación ou da faceta de animación social que ten a educación social. Por lo tanto, habría un equipo multidisciplinar e cando pensamos en calquera deses proxectos, estamos pensando, a veces hasta había algún cura detrás, que hai curas que facían esas cousas, algún mestre ou mestra, algún dinamizador social, aquela persoa que, independentemente dos estudos que teña ou sin estudos, era aquela persona de referencia nunha comunidade. Podía haber despois alguén do mundo agrario, alguén do mundo da economía, alguén do mundo ambiental, que tiría moito que ver tamén con ese desenvolvemento integral, é dicir, se a igualdade é un dos piares, o cuidado do medio ambiente é outro, non? Entonces, bueno, pensas, nos, un dos puntos de referencia que visitamos tamén todos os anos desde a Educación Social é Allariz, pois como se iban dando pasos nesa línea de desenvolvemento comunitario integral da vila de Allariz e das 92 aldeas que ten. Cada vez que íbamos de visita, cada vez contactábamos con máis profesionais distintos do educativo, non? A parte educativa, por si que estaba na escola infantil, que se creou, estaba na Casa de Cultura, pois porque había unha pedagoga e tal, pero despois, aquel outro traballo de dinamización da comunidade, pois empezaba a haber outras profesións. E a educación social, que tamén estaba ali, pois iba a cousiñas moi concretas. É dicir, o noso non era esa perspectiva do desenvolvemento integral, senón, pois, os maiores ou calquer cosa. E quen se daba a visión global dese desenvolvemento comunitario? Pois, o mellor un biólogo, o responsable do Rexo, do Centro de Educación Ambiental do Rexo, pois era o que che daba esa visión integral sobre a cal se construiu o proxecto do Concello, que foi patrimonio histórico e medio ambiente. Entón, esa visión conxunta integral do territorio xa daba xente que non tiña que ver ca educación social. E nós nos íbamos a técnica concreta, aquel colectivo concreto, pensando máis nun traballo máis técnico, mecánico, etc., que ideolóxico, político, como decía antes Ana, non? Vas ao do selo e pasa o mismo. Hai 4 ou 5 educadores sociais, afortunadamente, pero a idea ven de personas que probablemente, se esas personas se xubilan, o mellor hasta o proxecto non tira moito para diante. E, bueno, eu quería, e sobre todo unha frase, porque cando dixen falar de desenvolvemento comunitario, eu tiña este referente de Ourense, cos que teño moito contacto, tamén o Centro de Cultura Popular aquí en Lourenzo, onde o educador se dedica a levar os xogos populares e a cultura popular por todos os colexios, e descubrín, non sei se están aquí e se non están, pois estarán para o ano, porque quería eu aquí destacalas especialmente, estas 3 rapazas que crearon Nós Outonía Cooperativa. Conocedelos, están aquí. Están na libreta. Están na libreta, moi ben. Bueno, que mellor desenvolvemento comunitario que decir, somos 3 educadoras sociais, que dende a convicción de que o persoal é político, decidimos habitar o rural, dende Vieiros no Courel, fala Paula, dende Raigada, no Macizo Central, fala Tania, dende Xares, nas montañas de Trevinca, fala Araceli. As nosas liñas de traballo teñen un nexo común, desenvolvemento comunitario, que complementamos dende a educación ambiental e a educación en e para a igualdade e os feminismos. Desde 3 aldeas da montaña, están pensando o desenvolvemento comunitario desde a educación social. Esta era un pouco a idea que eu me refería de ser nós os que tiveramos, a educación social, esa visión global do proxecto de desenvolvemento comunitario. E non ir ali de técnicos, animar a 3 nenos, a 2 maiores e a 4 xóvenes. Inda que se o facemos tamén ben feito está porque é o camiño para o outro lado, non? Moitas gracias. Bueno. Ben, rematamos as presentacións. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta ou comentar algo. Sí, por aí.
Bueno, muchas gracias por las intervenciones que habéis tenido. Yo simplemente apuntar que la figura del educador social lo veo mucho como arquitecto social, ¿vale? O sea, arquitecto en lo emocional, en lo comunitario. Yo llevo 36 años trabajando en adicciones y cada vez más, antes era drogodependencias, y ahora es drogodependencias y conductas adictivas. Cuando a cualquier dependencia la lleva la conducta, ¿no? Hemos aprendido mucho en lo que es las adicciones a la hora de trabajar lo comunitario con Marco Marchioni en Carranza, en Vigo, en Pontevedra, hemos tenido estas oportunidades de trabajar desde la comunidad. Hemos tenido también la oportunidad desde adicciones de ir recogiendo nuevas adicciones ahora a las nuevas tecnologías, etcétera, etcétera, ¿no? Sin embargo, el patrón está en la educación, en la base, en la familia, en la falta, en la escuela, que realmente no hay en los últimos 100 años pasó de la figura de un profesor referente para todo a multiprofesores que apenas son capaces de atender el aula. En centros que superan los 300 alumnos, etcétera, y han metido ahí un pedagogo que hace lo imposible para poder orientar y poco más. La escuela no está conectada con la comunidad. Entonces, los que trabajamos en adicciones hemos abierto muchos caminos a la educación social, prisiones, prevención comunitaria. Hemos trabajado temas fundamentales en prostitución. Bueno, yo he tenido la oportunidad de trabajar en todos esos sectores, ¿no? Pero ¿qué sucede? Que mientras vosotros estabais abriendo camino en la universidad, en el conocimiento, que por cierto, me alegró mucho los que han presentado esos trabajos, ¿no? Es, como decía mi compañero, se está publicando o la compañera, se están publicando cosas muy interesantes ahora, ¿no? Tenemos que ver que el reconocimiento de los trabajadores, las APS, a principios del siglo pasado no estaban reconocidas, ¿no? Son profesiones que empezaron también, como hemos empezado nosotros, abriendo camino sin reconocimiento ninguno y que cada vez estamos con más presencia. Simplemente eso, agradeceros, hay un trabajo por hacer, queda mucho por hacer. Nos estamos metiendo en temas medioambientales, en la línea que hablaba el compañero. O sea, yo ahora estoy en un proyecto abierto con distintos colectivos, pero como base trabajo con gente en adicciones, pero es un proyecto medio ambiente que trata de recuperar la persona y el medio ambiente. O sea, en un entorno periurbano en Vigo. O sea, lo que quiero decir con esto es que, por un lado, que no estamos tan... Eso sí lo he hecho en falta. Yo llevo 10 años trabajando por ahí en ese proyecto y la verdad, la universidad no la vi presente, así como yo vengo de telecomunicaciones y nos llevaban a recorrer los sitios más punteros, por decirlo de alguna manera. Esto no es que sea puntero, pero sí tenemos una presencia muy activa en Vigo, ¿no? Y lo que quiero señalar con esto es que a veces estamos un poquito también desconectados entre la universidad y los proyectos que se están desarrollando dentro de la educación social. Muchas gracias y bueno, simplemente quería hacer esta pequeña intervención. No sé si hay alguna
Cuestión máis? Bueno, nada, eu quería aproveitar para facer, porque me fixo moita gracia o comentario de Ana, porque, bueno, hai como 20 anos estaba estudiando en nunha das clases, creo que foi na primeira ou na segunda, un compañeiro dixo, é que vai chegar, Ana estaba falando de feminismo, nun momento en que casi non se falaba, en un compañeiro dixo, bueno, é que va a llegar un momento en que vais a querer que se diga miembros y miembras. Se parou Ana a clase e dixo, espera, que vou a anotar eso, que me gustou a palabra. ¿No? E me quedou así grabado e 20 anos despois, pois, bueno, estamos falando de membras, non? Eu creo que a universidade está moi presente no traballo na educación social porque todos esos traslados que aprendemos durante eses anos, nese momento de diplomatura, pois fan moita mella, non? Ás veces non nos damos conta nese primeiro momento inicial, cando nos falades de paradigmas, botamos un curso falando de paradigmas, pero despois nos damos conta, bueno, como a mella e a importancia que ten no desenvolvemento do noso traballo. Nada, moitas gracias. Bueno, un pouco a propósito das dúas intervencións, claro, a ver, nos sí que nos gustaría ter unha cartografía de todo o que se move na educación social, sería unha idea fantástica, de feito, bueno, incluso temos materias que fan cartografía sobre casi todo, Laura meteuse nesa liña e nos cartografía todos os días con algún tema. Pero o que quero decir é que se non chegamos a ese coñecemento e a esa poder sinalar experiencias interesantes, eu creo que sí que está ben que fagamos o convite a que sexa a inversa. Levantade a man, mira, estamos traballando nun proxecto destas características que nos interesa moito para que veñades a vernos ou para que nos conectemos e lle podamos contar ao alumnado. Porque eu creo que aí hai campo, nós estamos en ese sentido desexosos de darlle esa visibilidade e de ter eso, ou esa cartografía ou ese inventario de boas prácticas, porque nos parece moi importante. El falaba de Eutonía, que foi, bueno, alguna das rapazas foi alumna nosa, e veu a un máster de políticas sociais que temos na Universidade da Coruña, que hai tamén bastante xente de educación social e, bueno, é moi transversal, non? E sempre que podemos tamén vamos a visitar experiencias, tanto xa digo no Grau, fomos en tempos a Lodoselo, bueno, os sitios que podíamos ir, pero é verdad que ao mellor temos esos referentes e quedamos aí ca imaxe conxelada, entonces levantade a man e escribide, vale. E eu quería entonces tamén aportar quizás tamén desde a outra perspectiva que francamente botamos moitísimo en falta e eu creo que se fai adrede, non? É dicir, que non se favorece, non se favorece nada a investigación-acción sin ter que pedir proxectos que son complicadísimos de cubrir, que al salón xa moitísimo, evidentemente, dos contextos que está traballando de 7 a 3 ou de 9 a 5. É dicir, que, sinceramente, creo que en ese sentido, pola parte da universidade, desde logo ten moito traballo que facer en promover tipos de investigación moito máis locais, que ao final, por suposto, coas outras tamén, non? Pero eu mesma quería facer un traballo e non tiven permiso, non, da Consellería, cando que quere realmente coñecer esa realidade e falar cos profesionais para aprender xuntos, que, claro, tú tes unha mirada, non? Pero necesitas, obviamente, as outras miradas. E, sin embargo, non sempre se permite, non vou decir que non se permite, pero, desde logo, non sempre se permite, porque a veces se presupón que tú vas aí, non sei, a avaliar algo, non? Sin embargo, sí que percibimos, non? E eu coincido totalmente en este sentido, sí que percibimos que a única maneira de avanzar é que, evidentemente, cada quen aporte, non? Desde o seu contexto profesional, a súa forma de ver a realidade, non? E, sin embargo, isto non sempre é posible polos formatos, non? Os formatos están pensados máis en JCRs, non? Que en investigación, pois, moito máis común, non? Moito máis práctica, se me permitides a palabra, que creo que nos daría outra visión a ambas as dúas partes, o sea que vamos a apuntar tamén. Pois eu, só un minuto para non quitar nada do recreo. Bueno, que este ano, por fin, o amigo Simo, colexiado aquí presente, liberoume de coordinar o práctico de educación social. Levo 30 anos nesa labor e este ano por xa ele o fai mellor camiño.
Decirvos que estamos empeñadísimos na convocatoria que acaba de sair do Ministerio de Transición Ecolóxica de prácticas no rural. É dicir, que se traballades en calquer entidade, xa falando desa conexión entidades-universidades, hasta o 3 de marzo, as entidades teñen que darse de alta nunha plataforma que ten a universidade e logo, os estudantes que queran facer esas prácticas solicitan esa entidade que está dada de alta nesa plataforma. E nós vamos a facer todos os esforzos, incluso a encaixa que facer as prácticas no mes de agosto, para que o alumnado poda ir a esos centros rurais a facer as prácticas con esas bolsas, que son bolsas de 1.000 euros ao mes. En 3 meses cobran 3.000 euros, co cal poden residir ali no rural e contribuir moito a dinamizar estes proxectos que son tan interesantes, non? Vamos, dito así moi telegráficamente, para non enredar máis isto, que xa imos moi fora de tempo, pero se traballades en entidades dese tipo, por favor, pedide que se den de alta na plataforma esa do Ministerio, se non, me mandades un correo a min ou a Simo ou tal, e gustaríanos empezar con 8 ou 10 estudantes que foran facer prácticas ao rural no momento con esta iniciativa, non? E é unha forma tamén xa de conectar entidades con universidades. Vale. Bueno, moitas gracias a todas pola reflexión, que foi moi interesante. E como vamos un pouquiño xa fora de tempo, vamos a facer un descansiño de 5 minutos, pero antes, bueno, queremos darlles un agasallo ás persoas colexiadas de honra que nos acompañaron aquí hoxe. Nada, un descansiño de 5 minutos e volvemos, vale?